A Pobra será escenario o sábado día 13 dos actos organizados pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza. Ás 7 inaugurarase un panel informativo no antigo campo de concentración do Pozo na Lomba. Pois o que se vai a inaugurar o panel informativo donde foi o campo de concentración na Pobra, que é o lugar o Pozo, que estuvemos xa mirando, xa estamos preparando ali a zona, e vai a ser ás 7 da tarde, e, bueno, consideramos que vai ser un acto importante porque vai a informar as veciñas e os veciños pois que ali, evidentemente, pois tivemos un campo de concentración e un pouco, pois eso, para informar e para darlle visibilidade a esa zona e a importancia que tuvo na nosa historia, non? A continuación, os asistentes trasladaranse ata o auditorio do Museo Valle Inclán, onde se presentará o caderno dos campos de concentración da Pobra, Muros e Rianxo. Durante o acto procederase tamén ao nomeamento de Xesús Redondo Buín como republicano de honra. Fixemos un pequeno resumen do libro de Xesús Costa e Xesús Santos, que é o que temos aquí, que vamos a presentar precisamente o próximo día, o día 13, aquí no auditorio de Valle Inclán. E unha das ideas tamén era contactar con xente, ben madriñas, ben familiares dos prisioneiros, para que teran voz tamén en este acto do campo de concentración do Pozo. Non foi o único que houve aquí na Pobra, houve tamén un pequeno campo no Arenal, e incluso chegaron, a cantidad de prisioneiros que houve, chegou a haber tamén no cárcere aquí ao lado prisioneiros do campo de concentración. O período máis ou menos foi do 37 ao 39, os períodos que houve no campo de concentración. E logo, como todos os anos, vimos salvo no ano 2020, por culpa da pandemia que non se nombrou republicano de honra, pois polos méritos decidimos nomear este ano a Xesús Redondo Buín, que vai a ser realmente que nos vai a levar a cabo contarnos un poquinho quen era Xesús Redondo Buín. Contactamos co seu amigo que era Xesús Alonso Montero, que se animou a vir e que contamos en principio con el. O domingo, Día da República, terá lugar a ofrenda floral ante o Monumento da Memoria Histórica no Confurco, en Lousame. A continuación, terá lugar en Boiro un xantar de confraternidade.